Vimos de rematar a visita ao centro hospitalario do Salnés. En primeiro lugar reunímonos con representantes dos celadores e das celadoras e nos trasladaron as súas demandas. Despois reunímonos tamén con un representante da Xunta do persoal, que tamén nos trasladou cal é a súa visión en que situación se atopa os servizos sanitarios do Salnés. En última instancia, pois acompañados pola dirección, visitamos as zonas da ampliación que está todavía pendente de rematar. As reclamacións do persoal son claras. Dende o paso de fundación a centro do Servizo Galego de Saúde, o persoal celador do centro sigue sendo escaso. A día de hoxe, somente 26 efectivos. En turno de noite, só hai 3 celadores e celadoras para todo o centro. Reclaman que se poña máis persoal, dende logo que, ademais, terá que camiñar máis con todas estas ampliacións se é necesario máis persoal nese sentido. Ademais de todo iso, a atención primaria de toda a zona está abandonada. Os centros de saúde teñen múltiples carencias e necesidades de persoal. As vacacións non se están a cubrir, máxime é importante nunha comarca, nunha zona como esta, na que durante todos os meses de verán se incrementa a poboación polas persoas que están de vacacións nesta zona. Entendemos que a sanidade pública é un dereito de todas as galegas e galegos, tamén aquí no Salnés. Imos reclamar eses incrementos de persoal e imos trasladarlles que é necesaria xa recuperar as xerencias de atención primaria e a capacidade de decisión da mesma.